benvidos. Canto máis se matina na orixe dunha palabra, é como canto máis se limpa unha casa, máis problemas aparecen. Isto explica que os nomes das cidades de Galicia sexan todos bastante discutidos na súa orixe. Hoxe imos explicar a orixe do nome de Lugo e da palabra lenda. Empezamos. O topónimo Lucus, que xa se documenta hai 2000 anos, procede da mesma raíz luc, da que saíron luz, lucir e lume. Originalmente, o Lucus é un claro no bosque que os antigos consideraban lugar da luz ou presenza de Deus. Despois, Lucus pasou a significar bosque sagrado, e ten paralelos noutras relixións indoeuropeas, por exemplo no céltico Németos, que tamén significa bosque sagrado. Tamén se ten dito que Lucus pode referirse a Lugus, un importante deus celta, que mesmo aparece en inscripcións lucenses como Lugubu e Lucougus. Esta hipótese é atractiva, pero non é moi fiable. Lucus foi capital do Conventus Lucensis, e mesmo recibiu o título de Augusti, Lucus Augusti, como Astúrica Augusta, Brácara Augusta ou Emérita Augusta. Pero estes títulos non foron máis que apéndices políticos para adular o emperador, e como sempre nestes casos, duraron pouco. Ben falado. Ata hai ben pouco corrían polas nosas aldeas historias fantásticas que moitas veces explicaban a orixe de certos fenómenos naturais. Por exemplo, se nunha pena había 4 buracos, dicíase que os fixera o cabalo de Roldán coas ferraduras. Outras veces referían simplemente asuntos maravillosos de fadas e mouros. Estas historias, que aínda perviven, chámanse lendas. A palabra hoxe perdeu a familia, pero está relacionada con ler. De feito, igual co castelán leyenda, deriva do verbo latino legere, que é o que deu o noso ler. As leyendas santorum eran un tipo de libros de cousas de santos para seren lidas. Nas vidas dos santos abundaban episodios de milagres, e a palabra lenda acabou por separarse da esfera da lectura e por arrimarse á da historia, xa sen santos, ou á do conto. Como nesas historias maravillosas das fadas, dos cabalos e de dragóns que comían doncelas era difícil crer, unha acepción da palabra lenda acabou contaminándose con mentira. Así, cando se di de alguén que ten moita lenda, é para advertirnos que moito do que fala é invención. Nas terras orientais de Galicia aínda van un paso máis lonxe, e de alguén que ten incontinencia no falar, dise que é un lendia, con ese i tan oriental. Eche un vehículo que camiña por vías de ferro, formado por unha máquina e varios coches. Tren. Xuntar dúas cousas con cola. Pegar. Que temos ao redor da boca? Besos. Ves como sabes? Para rematar, un dito é un refrán de Lugo. Os lugueses teñen unha maneira moi simpática de decir que non creen nada do que lles estamos a contar. Utilizan a fórmula Santa Lilaina pariu por un dedo, certo será, pero eu non cho creo. E o refrán é un refrán que fala do vento de Lugo como portador de choiva. Corren as nubes para Lugo, auga no puño. E se corren para Ourense, en auga non se pense. Mañán falaremos outra vez de Lugo e verán que lles a gustar. Deica vernos.